E o Concello de Ribadavia prepara un concurso de debuxo infantil polo día das letras galegas. Este domingo de 17 de maio é o Día das Letras Galegas e dende o Concello de Ribadavia teñen preparadas varias actividades para celebrar dito día, ainda que iso sí, ninguna delas será presencial por motivos de seguridade. Unha das iniciativas é un concurso de debuso infantil no que a temática ten que estar relacionada co Día das Letras Galegas Ecoautor o que se le dedica Ricardo Carballo Calero. Pueden presentarse todos los nenos de educación infantil e primaria. Os debusos deben enviarse por WhatsApp o número 698-169-550 hasta este sábado 16 de mayo. Publicaránse no álbum, hashtag letras galegas Rivadavia, no Facebook do Concello, esa hay varios publicados. Habrá un surado que será o que decida os tres debusos ganadores. Os ganadores van anunciar o propio domingo día 17 e os premios entregaránse na biblioteca pública municipal de Riadavia o sóvedas 21 de maio ás 12 do mediodía. Haberá un primer premio de 30 euros e dous accesit de 15 euros cada un. Estes premios daránse nos vales para poder mercar en calquera establecemento de Rivadavia.